Buenos días a todos. Titulares e comenzamos. Encerra o seu fillo de 3 anos no coche para ir a un club de alternos. O pontevedrés foi detido pola Garda Civil despois de que os axentes comprobasen que deixara o seu fillo no coche mentre ele disfrutaba no club. No municipio de Vilalba. Foron os berros do pequeno o que chamaron a atención aos axentes. Pois así é, tal como lle contamos. Que opina vostede sobre este espeluznante noticia? É a mí que me vai parecer, pareceme mal. Desde cando se deixan aos nenos solos? Que modo morrer de fama de fillo? Pero que é? A xente antes era a responsable, non? Home, está claro, se non miña policía me metía unha malla de paus que flipas. Pois isto é o que opina a xente da rúa. Devolvemos a conexión. A muller mordida por unha serpente no glúteo asegura que se quedou catatónica. De cores amarelos e verdes era a serpente e cunha anchura similar a un vaso de tubo, así era o aspecto da serpente que lle mordeu o pasado domingo a Iris Castroverde nun glúteo. A mordedura sufreu na zona perianal e, mentras se disponía a levantarse do bate, a policía comezou a búsqueda no momento da chamada e todavía non hai resultados da búsqueda. As mulleres logran os títulos de secundaria máis rápido. As rapazas son mellores estudantes que os varóns, aproban máis e repiten menos. Según o informe As cifras de educación en España, Galiza non só sigue a tendencia dominante, senón que destaca. Por exemplo, a ESO na ESO aproban un 12% máis de galegas que de galegos. En bacharelato, a cifra dispárase a un 18% máis de aprobadas. Google presenta un prototipo de coche automático sen condutor. No futuro, conducir será un placer. Este novo coche non ten nin pedais, e por monte non ten nin volante. Google presentou o primeiro paso cara a un futuro non tan alejado coa presentación deste prototipo de vehículo electrónico autoconducido. Un coche diseñado para circular de forma segura e automática sen requerir da intervención humana. Conchita, todo un fenómeno contra a discriminación. Pois si, Sandra, estamos aquí a Pedra Rúa para preguntarle a xente que opina sobre Conchita. Por favor, espera. Cámaras non, por favor. Pisaré moita cara, só é unha pequena entrevista. Está bien. Que opina sobre Conchita, que é a gañadora de Eurovisión 2014? Non me parece bien, non é unha persona real, é unha anomalía. Debe morrir entre terribles e fremendo. Pero non cree que debería ter menos prejuízos de non superar tanto a súa apariencia? Mi cultura non permite aceptar esas persoas. Está ben. Adiós. O rei abdica, que era o mellor para España, dicía ele. Pasaban uns minutos da unha da tarde cando o rei Don Juan Carlos realizaba o sorprendente anuncio de que poñía fin a 39 anos de reinado que marcou a historia recente de España. O home que trouxe a democracia daba paso ao príncipe Felipe, que reinará como Felipe VI, que, según afirmou, ten a madurez, preparación e o sentido da responsabilidade necesarios para asumir a xefatura do Estado. Os galegos teñen máis diñeiro no banco que nunca. O volume de diñeiro en depósitos bancarios dos galegos logra o nivel máis alto da súa historia, pero o préstamo retrocede hasta o ano 2006. Según un recente estudo, Galicia aporta case o 5% total de depósitos, pero só toma o 3,4% dos créditos. Ademais, Galicia ten un índice de morosidade por debaixo do nivel español. En A Coruña, polo ascenso do Deportivo, chega a hora de sentarse, falar e chegar a acordos para preparar a plantilla da próxima temporada, onde moi poucos dos actuais xogadores terán un papel protagonista. Ainda que nada está decidido, o único seguro polo momento é que Insua seguirá sendo parte da plantilla. Agora, o tempo con Martín.
Ao parecer non vai haber moitos cambios, verdade? Pois así é, sen moitos cambios. As típicas nubes de estancamento no norte, tanto na provincia de Lugo, na Mariña, como no norte da provincia da Coruña. Por mor do vento, que sopra do nordés. No resto de Galicia, canto máis ao sur, máis se deixará ver o sol, e as temperaturas entre os 20 e 25 grados nas provincias de Pontevedra e Ourense, máis baixas canto máis ao norte. E isto é todo, hasta o vindeiro día.